Público, boas tardes, queridos aficionados. Benvidos á presentación do Real Cruz Celta. Es inconfundible. Na tempada da humildade, pero tamén na tempada da ilusión. Ilusión que empeza con rapaces que dende os 9-10 anos hasta 20 tantos forman as categorías inferiores do Real Cruz Celta. A estes rapaces son os que imos recibir agora con todo o aplauso do mundo, porque algún día estarán xogando, polo menos é a súa ilusión, na primeira plantilla do Real Cruz Celta. Aplaudámonos con forza, con cariño, porque, permítanme, xa eles o fixeron, sobre todo os máis pequenos, cando as fermosísimas cantantes solistas dos grupos que hoxe actúan aquí pasaron por diante deles. Eso chamase precocidade deportiva, xenio futbolístico, inmenso futuro. Con todos vostedes, os equipos das categorías inferiores do Real Cruz Celta.